verbas de agradecimiento á familia de Jesús Taboada Chilice pola entrega do seu tesouro de libros ao Museo do Pobo Galego. Expreso esta emoción pola perda de Carlos. Ahora ven a miña memoria aquelas andanzas por Portugal ou por algún lugar de Galicia, por Lugo, por exemplo, cando a miña muller, de hoxe non pode andar, dicía que non andábamos nada, porque nos parábamos en calquera esquina que nos chamaba a atención. Creo que me preguntaron 3 ou 4 veces que era Taboada Chilice. E a última vez respondín estas verbas. Mire usted, Taboada Chilice era unha enciclopedia perfecta. Nin lle faltaba nada, nin lle sobraba nada. Estudiou a súa terra e os seus homes. Estudiou as súas costumes. Estudiou todo. As iglesias onde rezaban, as imaxes ás que tiñan máis devoción. Agora, ven a servir a Galicia tamén, porque o Museo do Pobo Galego é principalmente eso, para servir a Galicia. Poñemos todo o interés cando abrimos as portas á mañán e as fechamos á noite. Poida que teñamos algunha equivocación. Se a notamos, procuramos correxila. Se a fixemos de día, correxila de noite, para que cando chegue o sol da mañanciña non descubra as nosas faltas, non porque as tapamos, senón porque as correximos. Temos, por lo tanto, que rematar dicindo que hoxe están edifindo Jesús Taboada Chilice e a súa dona. Pasa por xunto de nós. Quizáis nun rincón está Xocas, poida que no outro estea Coruñas. Nalgún está Vicente Risco, xa moscando nos seus ollos dá unha visión calquera. E don Ramón Otero Pedraio sacará como un parcernil ou un liberame doble, pero el fará a súa oración, a gabanza magistral de quen foi Jesús Taboada Chilice. Somente decimos unha cousa: o seu espírito queda para sempre no Museo do Pobo Galego. Queridos familiares, no medio do sentimento que expreso polo falecemento